En Boiro a cabalgata arrancará, como ven sendo habitual, na Magdalena. Os Reis Magos estarán na Praza Galicia con toda a rapazada e a cabalgata rematará no Porto de Escarabote. Xa está todo preparado no Concello de Boiro para recibir a visita dos Reis Magos. No seu caso, arrancará a cabalgata en Lampón, partindo, como ven sendo tradicional, dende a Magdalena ás 6 da tarde. En dirección ao Sequelo, Ponte Goiáns, Boiro, rúa principal, ata o Concello, donde as súas majestades os Reis Magos serán recibidos polo noso alcalde e tamén polos membros da corporación municipal. Participan 8 carrozas, como todos os anos, as 3 carrozas dos Reis Magos, 3 carrozas que son 3 camellos e logo unha carroza que é un parque infantil e unha fonte luminosa. Ademais de contar cunha moi especial que levará un Belén vivinte e que abre sempre a cabalgata, que contará tamén con acompañamento musical. Ven a Oje de Ferrol, que xa leva máis de 50 anos seguidos, ininterrumpidos, participando na cabalgata, logo ven o grupo tradicional Arume, os gaiteiros, os carabeiros, logo ven a charanga, o equipo B de Vigo, e logo tamén habrá animación. A cargo do Concello participarán alrededor de 400 persoas que formarán parte da comitiva dende o inicio ata o seu final. A salida da Madalena, Sequelo, Goiáns, Ponte Goiáns, rúa principal, vai haber un tramo para os nenos e nenas autistas. Chegamos ao Concello, ali será a recepción por parte do alcalde e logo darase un tempo, hora e media, 2 horas, para que os nenos podan dicir os seus secretiños aos Reis Magos e logo a cabalgata continuará pola calle Santos Mieites, Pablo Iglesias, ata a Plaza da Mancomunidade. De aí porá rumbo novamente cara a Escarabote para finalizar no Porto. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, agradeceu a implicación da Comisión de Santiago de Lampón e a colaboración da Policía Local, da Garda Civil e da Protección Civil. Incidir nese tramo de ruído e sen luces para garantizar a inclusión desos rapaces, que vai ser entre a Avenida de Compostela, como me dicía él, e a Avenida Salvador a Allende. Nese pequeno tramo, pois apaganse as luces e tamén a música para garantir, como dicía, esa inclusión, non? E como ben dicía Marcelino, pois, bueno, vai haber esas 8 carrozas amenizadas por esos grupos musicales que xa fixo el mención, e tamén que na Plaza de Galicia hai preparada tamén unha gran festa de chocolatada e tamén vai a estar animado polo DJ Matrix dende as 5:30 da tarde. As Raíñas Magas estarán tamén en Boiro e percorrerán as parroquias o domingo día 4. Comezarán en Abanqueiro ás 11:30 da mañá e irán a Cespón e Bealo. Pola tarde será quenda de Macenda, Cures, Escarabote, Cabo de Cruz e Boiro.